Hoxe queríamos aclarar cal é a situación do sector, a grave situación do sector, pero fundamentalmente as medidas que temos plantexadas para revertir esta situación. Porque a situación é grave para os produtores e, polo tanto, se necesita ser moi serios nos plantexamentos que se fan para intentar solucionar esta situación. Dende Unións Agrarias plantexamos xa nas últimas semanas, incluso nos últimos meses, unha folla de ruta clara cun claro obxectivo e cun claro culpable da situación actual, que son as industrias de leite. Por tanto, as últimas accións que viñemos desarrollando atacaban directamente a estas industrias, fundamentalmente dúas delas pola representación que teñen a nivel de cantidade de leite que recollen na nosa comunidade e tamén pola cantidade de leite que venden na distribución e, polo tanto, que calquera movimento no precio destas industrias pois arrastraría o resto. Bueno, pois o que queremos hoxe deixar, detallar máis esa folla de ruta, as accións que vamos a desarrollar nas próximas semanas e incluso nos próximos meses se a situación non mellora, para evitar confusións que está habendo nos últimos días. Bueno, pues, a situación a nivel de sector non cambiou moito, é dicir, máis ben segue a empeorar, os precios do pienso segue fundamentalmente a alimentación, en concreto fundamentalmente os cereales e a soja, pois seguen disparados e, polo tanto, ese incremento de costes de produción segue a darnos directamente na nosa conta de resultados, polo tanto, en lugar de estabilizarse ou descender, pois segue a aumentar, espéranse incluso incrementos importantes durante o próximo mes de xaneiro. Non olvidemos que as compras durante o mes de decembro pois é un mes donde as distintas fábricas de pienso, cooperativas que se dedican á elaboración de concentrado, pois é un mes fundamental para as compras, normalmente que se fan a largo plazo. Anos como este, onde os precios están tan altos, é evidente que se van facer a máis corto plazo, pero o que está claro é que a repercusión a vamos ter fundamentalmente a partir do mes de xaneiro, onde se espera outro forte incremento. O resto de costes de produción segue tamén a tendencia alta. Se falamos de enerxía, pois tamén está disparada. Se falamos de outros costes de produción, como pode ser o abonado e demais, pois tamén os precios están moito por encima do que viña sendo o último ano. E isto pois ven a facer que o estudio que tiñamos, o único estudio que temos a día de hoxe de costes de produción, me refiero a estudio oficial, que é o estudio do Ministerio, donde se establecía con datos do ano pasado un coste medio de produción no entorno dos 36 céntimos, pois evidentemente con este incremento de costos, pois este coste pois se queda moito por abaixo da realidade que temos agora na maior parte de explotacións. Por outro lado, o precio que temos de media en Galicia deses 34 céntimos pois xa está por encima dese coste de produción que, insisto, se establecía con datos do ano pasado. Tanto, isto reflexa cal é a situación das nosas explotacións en canto ao cumprimento da lei de cadena. Por tanto, esta situación segue a tendencia alta e, por outro lado, os precios aquí non se incrementan, salvo pequenas subas, debido fundamentalmente a movimentos moi pequenos debido ao incremento da manteiga e do leite en polvo, que sigue incrementos importantes de en torno ao 50% no caso da manteiga respecto ao último ano e de en torno ao 40% no caso da leite en polvo tamén respecto ao último ano. Isto fai que as industrias estén ganando máis cartos que o ano pasado, moitos máis cartos respecto ao ano pasado, simplemente por este concepto. Observando os movimentos de precio en outros países, vemos que xa non falando de meses atrás, onde os precios dos países do noso entorno que máis nos afectan
Países Baixos, Francia ou Alemania, pois están no entorno de 38-39 céntimos, pero vemos ademais que se comparamos solo o último mes con datos oficiais, tamén seguen a tendencia a seguir incrementando esos precios. A propia Francia incrementaba de setembro a outubro de 38,7 o precio medio a 40 céntimos. Por lo tanto, ou Países Baixos de 38 a 39,5. Por lo tanto, vemos que esta tendencia sigue, e esta tendencia sigue noutros países, pero aquí pois non se está a respetar o mercado e, por lo tanto, esta tendencia non está a revertir nos produtores. Seguimos tamén moi de cerca os datos da distribución, donde xa levamos acumulado no precio de venta ao público 5 céntimos de incremento dende setembro e 3 céntimos, é dicir, 5 céntimos no que é na marcas blancas, marca da distribución, e 3 céntimos no que é na marca propia de industria. Por tanto, esa marca propia que xa ten un precio moi superior, estamos falando dunha media de 80 céntimos das marcas propias frente aos 62 céntimos de media que temos agora nas MDDs. Por tanto, xa teñen un diferencial importante, sin embargo, se incrementan outros 3 céntimos. Por tanto, se aumenta ese diferencial. Con todo isto, os datos que temos a día de hoxe son que, pola subida da manteiga, unha industria pois ten de incremento no último ano case 5 céntimos, por incremento desa venta que falábamos, dese precio de venta da manteiga que se incrementou no último ano un 50%. Outros 5 céntimos, polo que acabamos de falar, polo incremento da marca de distribución, e 3 céntimos pola marca propia. Por lo tanto, as industrias, por moito que intenten evitar este incremento, o que está claro é que están facendo moita máis caixa respecto ao ano pasado, teñen unha ganancia moi superior, por lo tanto, o que é necesario é que isto revirta no sector de forma inmediata. Se non se fai, pois vamos a continuar ca campaña que tiñamos anunciada de información ao consumidor para ensinarlle cales son as marcas que nos están facendo dano e que lle pedimos que non consuma, e se nas próximas semanas, que agora Félix nos pasará a anunciar esas datas concretas, non revirte en precios nos produtores, pois intensificaremos esa campaña e pasaremos a tomar medidas máis drásticas que tamén vos pasará a anunciar agora mesmo Félix. Moi bo día. Reiterar a gratitude en nome de Unións Agrarias pola vosa presencia en esta rolda de prensa, que, como efectivamente vos decíamos, era para trasladar cal era a folla de ruta que nos marcamos. Empezamos ca distribución no seu día, creemos sinceramente que ca distribución se cumpliron os obxectivos que prefixamos, hai un calendario que están cumplindo estrictamente a distribución e, polo tanto, en ese sentido queremos trasladar a boa corresponsabilidade que existe para darlle solución ao problema por parte da distribución. Nestas últimas datas, o que trasladamos é que estamos centrando o problema do que está sucedendo, que acaba de escribir perfectamente Óscar, na industria, e é o foco que non queremos que de ningún xeito, de alguna forma, se diluya con outro tipo de movilizacións e concentracións. Por lo tanto, apuntamos a dous responsables da situación que, por desgracia, nos toca vivir. Unha situación difícil hasta ahora e que se vai a ver agravada nos primeiros meses do ano, fruto do que acaba de explicar Óscar, da subida das materias primas, das subidas dos costes de produción, que van a ser todavía máis incisivos e van a significar unha reducción todavía máis ou unhas pérdidas maiores nas explotaciones. Por lo tanto, o que pedimos é que as industrias cumplan con a parte que teñen, que é cumprir os contratos e, polo tanto, que se cubran os costes de produción e que, polo tanto, que se fije e que se produzca xa esa subida no que é o precio base que están nos contratos en relación aos costes de produción que se están vendo incrementados nos últimos tempos. E o segundo, onde temos que centrar o tiro e onde creemos que efectivamente hai responsabilidade e que pode haber unha solución a medio ou corto plazo, que é o Ministerio de Agricultura, ten un instrumento que é a AICA,
e que ten que utilizar, coñece perfectamente a administración cales son os costes, conoce perfectamente a administración cales son os precios que se están pagando nos distintos eslabóns da cadena, o que lle paga a industria ao produtor, o que lle paga a distribución á industria e o que paga de precio de venta ao público o consumidor e, polo tanto, sabendo e sendo conscientes que está fallando en unha parte da cadena que, obviamente, a industria ten que ser incisiva e, polo tanto, utilizar os mecanismos, os resortes que ten para solucionar definitivamente esta solución, para buscar definitivamente unha solución. O decíamos, iniciamos unha campaña de sensibilización pública, de la opinión pública, unha campaña de sensibilización do consumidor, no sentido do que decía Óscar, de que efectivamente os ciudadanos, os consumidores teñen que saber cales son as marcas, os produtos lácteos que se están vendendo e que están producindo un impacto negativo no que é a economía das explotacións e que está levando algunhas por diante. O iniciábamos con dúas que eran Clas, Central Leiteira Asturiana, Larsa e Lactalis, President en Galicia. Vou anunciar que o próximo día 16 seguiremos con estes actos de sensibilización, o faremos na Coruña, en Alcampo, é dicir, onde seguiremos señalando estas marcas. Quero trasladarvos tamén que desde hoxe xa iniciamos unha ronda de contactos e de negociación cas industrias para ver a posibilidade real que hai de subir, e falo do conxunto das industrias lácteas deste país. Por lo tanto, a partir de hoxe, vamos a saber e conocer exactamente cal é a previsión de subida real que teñen pensado facer as industrias nos próximos días os gandeiros deste país, e en base ao resultado desa negociación, deses contactos que vamos a establecer cas industrias, iremos sumando empresas e trasladándolle ao consumidor en esa campaña de sensibilización cales son as outras industrias que están en esta mesma línea e que, polo tanto, a partir de xa vamos a introducir un número maior de industrias en caso de que non haxa unha resposta positiva. Por lo tanto, o vindeiro próximo día 16 en Alcampo, en Coruña, ás 12 da mañá, 11:30 da mañá, será o primeiro acto en este sentido. Vamos a seguir todas as semanas con actos en este mismo sentido. O seguinte o imos a facer en Lugo, o día 21, e a partir de aí o que trasladamos que si non hai movimento por parte das industrias lácteas, que si non hai por parte do Ministerio de Agricultura unha actitud claramente combativa hacia el comportamiento das industrias lácteas, vamos a convocar e anunciamos xa unha manifestación en Santiago o vindeiro día 26 de xaneiro para convocar a todo o sector. Iniciaremos contactos con todos os produtores e obviamente trasladaremos esta situación. Decirvos que creemos con sinceridade que non nos parece o momento axeitado para facer unha convocatoria na folga de entregas. Nos facemos as consultas cos nosos afiliados, despois de tratalo con eles e de escoitar e ser sensibles aos plantexamentos que hai, o que nos parece que nestes momentos sería conseguir un enfrentamento entre produtores e desviaríamos a atención real. O dano seguiríamoslo causando os mesmos, os que levamos sufrindo desde tempo os problemas de precios. E, por lo tanto, a quen temos que exigirlle as responsabilidades son as industrias e o Ministerio para que actúen. E, en todo caso, non autoflagelarnos, non autocastigarnos, impoñernos a nós mesmos unha nova sanción, porque para que haxa unha folga de entregas todos somos conscientes de que ten que estenderse en un tempo bastante prolongado e, por lo tanto, vai a afectar directamente a economía dunha forma brutal, a economía das explotacións que xa está bastante tocada con todo o que se está sucedendo. Por lo tanto, respeto absoluto a todas as decisións que o resto de organizacións podan tomar. Nos non descartamos, en todo caso, que podamos facer unha folga de entregas, pero sí entendemos que este non é o momento e que hai vías ou posibilidades de buscar solucións ao conflicto no que estamos neste momento por outras vías. Chámese negociación, as industrias teñen que dar o paso, o Ministerio tamén, e en caso de que efectivamente despois destas movilizacións non haxa nada, habrá que plantearse medidas máis contundentes. Moitas grazas.